Seguimos coa información deportiva. Daniel Maneiro e Elizabeth Sieira conquistaron a carreira popular Virxe da Guía. Máis de 200 corredores participaron nesta proba que cumpriu xa 19 edicións. O domingo a parroquia ribeirense de Carreira encheuse de corredores que non se querían perder a xa tradicional carreira popular Virxe da Guía. Pequenos e maiores non deixaron pasar a oportunidade de participar nesta proba que vai xa pola súa 19ª edición. En máis de 200 persoas vestíronse de curto para participar, aínda que houbo dous nomes que destacaron polo seu bo desempeño, Daniel Maneiro e Elizabeth Sieira, que se fixeron co triunfo na categoría absoluta masculina e feminina. Unha proba que para a organización foi un éxito. Na categoría absoluta temos 67 participantes e despois entre todas as categorías estamos nos 230 corredores de todas as categorías, desde os pitufos e prebenxamís, que son os que máis afluencia teñen, hasta os Máster 55, hasta a xente de máis edad, de 70 anos, temos aí ao mítico Penafranco, con bastantes anos, aínda que os leva moi ben. 230 participantes. A distancia para absoluta era de algo máis de 5 km, aínda que foi variando segundo a categoría. Buscamos que sea un recorrido que se vai achegando a xente que non é corredora habitual, digamos, son 6.600 metros, a verdad que non son llanos, teñen as súas baixadas, as súas subidas, pero é unha distancia que pois xa te enfrentas a ela de maneira con menos medo que os 10 km, por exemplo, que tiñamos antes, cando a carreira pasaba por o Vilar, máis este recorrido de 6 km e medio, un pouquiño máis de 6 km e medio. Si, é unha distancia moi asequible, de feito, unha do que buscamos é a participación de xente da zona e estamos vendo moitísimos corredores daqui de Ribeira, do Concello de Ribeira, que son maioría. Esta proba é a segunda máis lonxeva de Ribeira, aínda que San Pedro sostén que a participación dos corredores se está baixando. Estas carreiras así de aldea, digamos, mantén aí a súa xente. Hoxe temos unha dura competencia co Concello de Carnota, que a súa carreira das Areas, onde deben de estar cerca dos 1000 participantes, entonces xente da zona de Santiago, zona da Costa da Morte, pois evidentemente se achegan máis a Carnota que baixar aquí. Temos algunha xente da parte máis de sur, da zona de Pontevedra, pero xa digo, basicamente a maioría son xente local. Os corredores habituales buscan o 10 km e ora xa máis distancias máis longas, as medias maratóns, despois está o tema das carreiras de monte, que tamén están tendo moito tirón. Na categoría masculina absoluta, o triunfo foi para Daniel Maneiro do Club Atletismo Pino, que completou a proba en 22 minutos e 30 segundos. A prata recaeu en Xacobe Fontán do Atletismo SAR, xa que chegou á meta aos 22 minutos 44 segundos, e o terceiro posto foi para Adrián Castro Agudín do Moraña en Ruta, que parou o crono en 23 minutos 8 segundos. En o apartado feminino venceu Elizabeth Sieira, que cruzou a liña de meta aos 29 minutos 21 segundos. A segunda corredora en completar o percorrido foi María del Carmen Rodríguez, da Sociedade Deportiva Compostela Atletismo, cun tempo de 31 minutos e 53 segundos. E a terceira foi Susana Lorenzo, que parou o crono en 34 minutos e 16 segundos.